Noia volveu a reunir a Xunta Local de Seguridade 8 anos despois. Concello, Garda Civil e Policía Local coinciden en que o municipio é seguro, pero apostan por reforzar a coordinación e a prevención, especialmente entre a mocidade. O Concello de Noia celebrou a súa primeira Xunta Local de Seguridade en 8 anos, reunión na que participaron representantes municipais da Garda Civil, da Policía Local e da Subdelegación do Goberno. Todo co obxectivo de analizar a situación da seguridade no municipio e reforzar a coordinación entre administracións. Durante o encontro destacouse que Noia continúa a ser un concello seguro, aínda que se insistiu na importancia de manter o traballo conxunto entre os distintos corpos de seguridade. Noia é unha vila segura, pero teríamos que seguir traballando para que sea máis segura aínda se cabe. Hoxe quedou demostrado aquí nesta mesa que ese é o noso camiño. Vamos a seguir traballando. Estuvemos analizando todos os factores que poden incidir na seguridade da nosa vila. O alcalde Fran Pérez agradeceu a colaboración institucional e asegurou que o obxectivo é seguir garantindo a seguridade da veciñanza. Non quero olvidarme de agradecer profundamente o aumento de presencia que está tendo tanto a Policía Local como a Garda Civil en Noia e que seguirán traballando neste camiño. Dende a alcaldía e dende este goberno, gracias polo seu traballo. Pola súa parte, o concelleiro de Seguridade Cidadá, Luís Salamancos, advertiu da preocupación polo consumo de drogas entre mocidade e apostou por reforzar tamén a educación e a prevención. Valoramos tamén como moi productiva esta reunión. Animamos tamén a cidadanía a que denuncie estos delitos que causan unha enorme alarma social. Por parte de tráfico da Policía Local, pois evidentemente vamos a colaborar, estamos colaborando ca Garda Civil, que é a que ten as competencias en canto á seguridade cidadá, pero bueno, nós estamos aí colaborando. Ademais, o subdelegado do Goberno, Julio Abalde, confirmou o apoio da subdelegación e destacou a incorporación de Noia ao sistema Biogen para mellorar a protección das víctimas de violencia de xénero. Desde a subdelegación, a máxima colaboración co Concello de Noia, coa Policía Local, para intentar reducir esta situación, repito, de pequena delincuencia que moitas veces tanta alarma social produce. Desde aquí tamén animar a xente que poña en conocimiento da Garda Civil aos casos que se producen, porque esa é a forma de poder actuar. E tamén vimos de firmar a adhesión do Concello de Noia Biogen e o Concello número 31 da provincia da Coruña que se adhiere a este convenio. Por lo tanto, desde aquí felicitar ao Concello porque é sensible a un tema tan importante como o tema da violencia de xénero, que ainda que está sendo negado en algúns casos, na provincia da Coruña temos 2.700 mulleres que están sendo protegidas por o programa Biogen. A Xunta Local de Seguridade recupera así a súa actividade en Noia coa intención de fortalecer a colaboración institucional e anticiparse aos novos retos en materia de seguridade.